O delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, desprazouse esta mañá ata Cabo de Cruz para entregar as chaves da Casa do Mar da localidade ao alcalde de Boiro. Este acto simbólico supón o traspaso do inmoble 2 anos antes de que vencera o acordo de cesión por 30 anos asinado en 1986 polo Ministerio de Inclusión e o Concello. Gracias a unha modificación que fixo o Goberno da súa legislación está permitindo, ni máis ni menos que aqueles inmobles, aqueles espacios que son da Seguridade Social ou que son do Estado, pois axilizar a devolución ou a entrega en uso para fines públicos, como é o caso. E neste caso hai que reconocer que o alcalde, empeñouse en recuperalo e además non só recuperalo, senón que xa o está poñendo en valor falándonos que 2015 estará disposta a disposición de todos os veciños e veciñas. Por lo tanto, nós encantados de que xustamente o público sea para o público, que o que é dominio público sea para uso e disfrute de todos os veciños e veciñas. Unha vez que se fai efectiva a cesión, o Concello procederá á reforma do inmoble para uso da veciñanza. Un edificio mítico porque aquí é onde se xuntan todas, sobre todo as persoas maiores do pueblo, un punto de encontro, e a verdade é que queremos darlle uso, queremos agora no ano 2025 chegar a rehabilitar este edificio e poñelo a disposición dos veciños e veciñas de Cabo de Cruz. Eu quero darlle particularmente as gracias ao delegado do Goberno por esa implicación que tuvo para que nun tempo pois relativamente corto pois fixar todos os trámites para que hoxe podamos estar aquí facendo esta entrega de chaves e que revirta outra vez durante 20 anos para o Concello de Boiro. Xa temos un proxecto en marcha, ahora estamos ca financiación e a verdade é que queremos intentar levar nestes presupostos do 25 en partida presupostaria para este ano arranxar este edificio. Este proxecto suporá un investimento próximo aos 400.000 euros.